Que tal, saúdos? Noite de xoves aquí en Canal Rías Baixas e marchamos ata o Concello de Caldas de Reis. Os aspirantes de tres formacións políticas, do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego, veñen debater a este plató de contrastes instalado, como sempre, no Auditorio Municipal do Concello de Ribadumia. Xa saben que dende a súa casa tamén vostedes poden participar neste debate electoral a través do Twitter, empregando o cancelo Contrastes Caldas. Estaremos encantados de recibir os seus comentarios, as súas opinións e tamén as súas críticas do que aconteza neste faladoiro en clave electoral que terá unha duración de 90 minutos. Se lles parece, paso xa a presentar aos aspirantes a facerse co bastón de mando da localidade. A miña dereita, o candidato do Partido Socialista e candidato á reelección, o actual rexedor Juan Manuel Rei. Moi boas noites. Hola, boas noites. Tamén pola miña esquerda, candidato do Partido Popular Fernando Pérez. Boas noites. Hola, boas noites. E o candidato do Bloque Nacionalista Galego Manuel Fariña. Moi boas noites. Hola, boas noites. Bueno, pois agora que xa está todo o mundo presentado, xa coñecemos os protagonistas desta noite, marchamos ata Caldas na procura de máis datos. Caldas de Reis ten algo máis de 68 km cadrados repartidos en 9 parroquias. No municipio viven 9.860 persoas. A poboación na localidade apenas variou nos últimos 4 anos. No 2015 contabilizábanse 9.834 habitantes. Na cita electoral do vindeiro 26 de maio, os veciños terán que elixir 13 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nas pasadas eleccións, o PSDG foi a forza máis votada. Os socialistas fixéronse cunha maioría absoluta despois de que a Xunta Electoral de Pontevedra decidise dar por vos 2 votos ao seu favor que foran declarados nulos. Esas dúas papeletas traducíronse en que o PSDG aumentase a súa representación nunha acta, acadando a 7, en detrimento do Partido Popular, que quedou con 3. Independentes de Caldas de Reis obtivera daquela 2 representantes e o BNG un concelleiro. A papeleta dos independentes non será unha das opcións a elixir nesta ocasión, xa que a formación aprobou a súa disolución a finais do ano pasado. Por número de votos, o PSDG sumou 2.511, contando tamén os 2 validados pola Xunta Electoral. O PP fixose co apoio de 1.434 veciños, mentres que os independentes de Caldas conseguiron 719 sufraxos. A última formación a cada representación no consistorio foi o BNG, apoiado por 708 caldenses. O socialista Juan Manuel Rei é o alcalde da Vila Termal dende o ano 2006, tras a dimisión de Xosé María Tobío. A toda agora conseguiu facerse co bastón de mando en todos os comicios nos que se presentou no 2007, no 2011 e no 2015. Pois precisamente o primeiro minuto inicial deste debate electoral é para o aspirante a renovar o seu posto na alcaldía, para o candidato do Partido Socialista. Ten por diante 60 segundos aquela cámara. En principio quería dar as gracias a esta canle porque nos facilita entrar nos hogares dos caldenses e os caldenses reiterarlle o agradecemento que teño polo cariño co que me teñen tratado e o respeto tamén que me teñen tratado en todo este tempo. Presentámonos ás eleccións coa garantía e coa confianza que dá haber tido feitos os deberes pois moi ben feitos e eu entendo que estamos a piques de rematar tal vez a mellor legislatura da historia da democracia, non? Temas como a merca da finca de Fenosa, a aprobación do Pexón, a modificación, a reforma do campo de fútbol, o remate das pozas, a realización deste edificio multiusos que vai acoller multitud de servicios municipales, a Vía Verde, a recente Vía Verde, e todo o conseguido desde unha situación económica óptima, non? Que se plasma en concreto con unha deuda cero que non se dá en ningún dos municipios de Galicia. Grazas, señor Rei. Minuto inicial pro Partido Popular. Aquela a súa cámara. Bueno, nós presentámonos as vindeiras eleccións municipais con un proxecto absolutamente ilusionante e xustamente co compromiso de facer todo o contrario ao que está facendo o equipo de goberno actual. É dicir, nós vamos a facer unha política de realidades, unha política de feitos e non unha política de proxectos virtuais que nunca se plasman en realidades. Vamos a ter oportunidade de explicar polo miúdo o noso proxecto para Caldas de Reis e tamén vamos a ter oportunidade de analizar a situación actual e o desgoberno destes 4 últimos anos que padecemos en Caldas de Reis. Moi ben, pois imos co minuto inicial do Bloque Nacionalista Galego. Ten por diante 60 segundos. Aquela a súa cámara. Ben, o que as veciñas e veciños de Caldas puideron ver neste primeiro minuto son 2 caras dunha mesma moeda. Aquí temos a 2 persoas que levan toda a vida na corporación municipal sin que deran, de feito, resolto ningún dos grandes problemas que aínda ten o noso concello. Levamos máis de 20 anos falando da necesidade dun centro médico, levamos falando unha che de anos de que Caldas é un concello no que a limpeza presenta problemas evidentes
E a hora da verdade, cando se requiren solucións, como foi durante este ano na crise da auga, non dubidaron en formar un tripartito, PP, PSOE e independentes, contra os intereses de Caldas. Eu presento ante vós co obxectivo de seguir defendendo Caldas e tamén coa convicción de que a tarxeta amarela que o alcalde de Caldas me presentou a min por defender os intereses de Caldas coa complicidade do candidato do PP, pois que sexan os veciños de Caldas quen lle amosen a estes dous políticos o vindeiro 26 de maio. Grazas, señor Fariña. Completou tamén xa o seu tempo. Imos falar agora de infraestructuras, de urbanismo e de dotacións de servizos públicos. Ten a palabra o candidato do Partido Socialista. Falamos, se parece, primeiro de infraestructuras. Como valora a súa xestión nesta materia e que asignaturas lle quedaron pendentes? Ben, é evidente que este tempo sirveu para aprobar o Plan Xeral de Ordenación Municipal, non? É un documento fundamental, importantísimo, e que, ademais, do que dispoñen moi poucos povos na provincia, non? Prácticamente, creo recordar que son no entorno de 9, non? A partir de aí tamén é xusto destacar pois toda a evolución que está tendo o campo de fútbol, que recentemente se fixo un campeonato aí e bueno, recibín as felicitacións de todos os grandes de Galicia. Aí tamén está a piques de arrancar a primeira vía verde, unha infraestructura pionera en Galicia, que ademais vai consolidar, vai a darnos moitos folgos en canto a seguir desenvolvendo os temas de turismo, e están lanzados temas que van a ser de capital importancia nos próximos anos, como son a consecución das rotondas ou a variante, non? Son temas enteleques que se viñeron falando desde sempre e que só no último ano empezaron a ver a luz. Un goberno socialista en Madrid foi quen de desbloquear estas infraestructuras que van a ter capital incidencia no futuro. O PSOE tamén nos permite desenvolver os polígonos industriales e conseguir un asentamento maior de población, o cual é obviamente beneficioso. Moi ben, imos co Partido Popular. Bueno, evidentemente, cando o noso alcalde considera como logros fundamentales unhas rotondas e a reforma dun campo de fútbol, estamos, é claro que dá patente que estamos nunha situación preocupante e delicada, non? Cando non se fala da necesidade, a longa demanda dun novo centro de saúde, ou cando non se fala de que o PSOE levou unha tramitación de prácticamente 5 legislaturas que foron precisas para aprobar ese documento, con bastantes dúbidas, depois falaremos delo, dentro do que se chama transparencia, participación veciñal na tramitación do PSOE, pero realmente, como dicíamos antes, é un goberno que se dedica máis a rodas de prensa que a xestión, non? Entón nos atopamos con que prácticamente fai un mes e medio entren as presas, ahora que estamos próximos ás eleccións municipais, hai unhas presas descontroladas, manda unha carta aos veciños dicíndolle que neste momento non se está iniciada a construción do centro de saúde única e exclusivamente por culpa dos Sergas. Cando a realidade é que o Sergas o ano pasado mandoulle 2 cartas ao Concello de Caldarreis indicándolle que por favor puxera os terros a disposición para reservar a partida orzamentaria para a súa construción. Este ano incluso se chegou a mandar o convenio para esa construción e non recibeu nunca ninguna resposta. Estas son as realidades. Ou a Oficina Agraria Comarcal, que tamén estuvo en disputa. É dicir, hai unha serie de temas que son capitales para Caldas que non avanzan e que estamos en ese punto. Seguimos sin ter un solo metro cuadrado de suelo industrial ordenado, ni un solo metro cuadrado de suelo industrial ordenado. En infraestructuras de manda de circunvalación oeste, etcétera, etcétera. Unha outra ponte sobre o río Umia, hai un volumen importante de infraestructuras capitales para o Concello e nos estamos limitando a temas de estética e cosmética, nada máis. Moi ben, Benega. Ben, pois o que se deduce é que, efectivamente, levamos falando dos mesmos problemas durante demasiados anos. Por exemplo, o centro de saúde, pois a realidade é que nin o Concello puxo terreos a disposición porque basicamente non os pode poñer, porque non son titularidade do Concello, todos eses que iban na carta que recibiron os veciños e veciñas nas súas casas, nin realmente xuntamos ou nunca ningún interés por realizar esta infraestructura básica. E máis, cando se fala de sanidade no noso Concello, sempre vemos como non se cubren as baixas dos facultativos, temos o PAC en folga, etcétera, etcétera. Con respecto a outras infraestructuras, vemos, por exemplo, as pozas da Tafona, que realmente deberíamos de saber algún día canto se leva gastado nelas, porque eu creo que a estas alturas nin o propio alcalde sabe o que se leva investido nelas, e presentan eivas evidentes. Por exemplo, a auga que se vai a meter nas pozas da Tafona será quentada con caldeiras de gas, algo completamente inexplicable, tendo en conta que Caldas é un pobo con augas termais e que deberíamos de afondar primeiramente
no uso público dos recursos termais. Por outra banda, o pexón do que tanto se vanaglorian PP e PSOE foi aprobado e agora necesitamos unha modificación dese pexón para poder ampliar o IES. É dicir, que ten menos dun ano aprobado e xa precisamos a primeira modificación. Con respecto á Escola de Música, pois temos un edificio que efectivamente se está construindo que debería de estar rematado en xuño, tal e como establecían as bases do plan de reequilibrio da Diputación. Eu presentei no seu momento unha moción para axilizar, o sea, para pedir ya unha prórroga á Diputación, visto que non se iban completar os prazos, e tanto PP como PSOE pois votaron en contra. Por outra parte, os retrasos nesta obra son única e exclusivamente debidos á tardanza do equipo de goberno que coa súa improvisación habitual pois tardou meses en atopar unha ubicación alternativa para os servizos que ali se estaban prestando. Bueno, agora que xa os tres puxeron sobre a mesa os seus primeiros argumentos en todos estes asuntos, convidos a que debatan, a que intercambien argumentos na medida na que tamén se respecten, lóxicamente, e que tamén respecten as turnos de palabra que hubo repartindo ao longo de todo o programa. Devolve a palabra ao candidato do Partido Socialista e tamén introduce a cuestión do modelo urbano, como lle gustaría que fose a localidade no futuro. Ben, en principio, como contestación, quixera decir que, con respecto do centro médico, a mí pareceme que con respecto do centro médico dá a sensación de que o único sitio onde non hai terrenos é en Caldas. Non, o feito é que a Xunta non fai o centro médico nin en Caldas nin en Ningures. Non hai problemas en Lalín, vemos que en Villagarcía rechazan un terreno, vemos que en Cangas, en Nodeza e en Moaña se rechazaron terrenos. Vemos o caso máis primario, que é o de Montecelo, que rechazaron para facer Montecarrasco, a día de hoxe nin Montecarrasco nin Montecelo. Parece curioso que todos os terrenos que se van ofrecendo os alcaldes non sirvan, non? O feito real é que non lle vale ningún de ningún sitio, porque non fan ningún en ningún sitio, non? Isto é hai que montar construindo neste momento, exclusivamente. Usted goberna eses concellos ou goberna o Concello de Caldas? Exclusivamente estou explicando que non o fan en ningún lado. Pero vostede goberna ese concello ou Concello de Caldas? Mire, o que digo é que os problemas de sanidade son tan evidentes que, excepto o PP de Caldas, non nos nega ninguén. Son feitos. Os feitos son estos. Carta de setembro do ano pasado pedíndolle os terreos para a construción dos centros de saúde. Carta de outubro do ano pasado. Na última reunión que mantuven co xerente do Sergas. De marzo deste ano, en esa reunión de marzo, co xerente do Sergas, levei o plan xeral e dixo señalado o sitio que queredes, e non señalan ningún sitio, porque mentras lle vayamos nós propoñendo sitios, van a rechazarlos, mentras que se nos din comprad este, saben que podemos comprar. Pero como dicir a Xunta que se compra un terreno? Justamente, se lle ofreceron todos, se ofreceron os que van na carta e algún máis. E últimamente parece que queren aceptar o da Ferrería. ¿Cuántos son de propiedade municipal, Juan? ¿Cuántos son de propiedade municipal? Para compralo. Para compralo. Non vamos a chegar a comprar outro terreno para que pase o mismo que Catafona. Compramos? Pero non vai a pasar o mismo que Catafona. Non vamos a comprar outra finca para que 10 anos despois digan este non vale. Porque eu quero che recordar, e ti tens que ser moi consciente, e ademais teño que recordar que algún diputado do PP obrou a favor, durante 2 anos consecutivos apareceron cantidades no orzamento da Xunta para construir na Tafona, e non o fixeron. O feito é que non o fixeron. Imos co Partido Popular. Mire, a realidade é moi clara. A realidade é que a día de hoxe usted non cedeu máis terreno que a finca da Tafona. E cedeu a finca da Tafona cos votos en contra de toda a oposición cando usted estaba en minoría. Porque votou en contra o BNG, votou en contra o Partido Popular e votaron en contra os independentes. E usted, sin ter maioría para poder tomar esa decisión, cedeu terreno porque dixemos que era negable. Evidentemente, o que veu a dicir a Xunta despois, porque se aprobou o plan de anegabilidade do río Umia, que fai moita falta, en ese momento se calificou como un terreno anegable, como lle dixemos nós no pleno. Pero moi posteriormente, sobran solucións constructivas, sobran solucións. Usted perdeu esa moción, bueno, eu quería acabar de aclararlo, usted perdeu nesa moción, perdeu una no pleno. Usted tiña que haber aceptado a maioría, porque o pleno é soberano, e usted que é un demócrata tiña que aceptar a maioría, e non aceptou. E usted o único que manda son unhas cartas cheas de mentiras,
porque esta é a realidade. A realidade que ellos están pedindo por escrito. Nese mesmo entorno, que a mesma negabilidade construeu un edificio oficial a Xunta. Pero non había... Nese mesmo momento, que edificio? o centro comarcal está na mesma finca. E se fixo con posterioridade á cesión. Vostede sabe perfectamente que se aprobou un plan de anegabilidade que por fin limita os terrenos nos que se pode construir en Caldas. Vostede sabe que tuvemos que modificar o Pexón porque hai parte dos terrenos que usted no Pexón contemplaba como solo urbano edificable e que a Xunta lle dixo que non. Eu sei perfectamente que se construiu un edificio oficial nesa mesma zona, que a mesma negabilidade con anterioridade e con máis rechazo e cedéndolles noso terreno, puderon haber, en lugar de haber feito o centro comarcal... Non había plan de negabilidade. Non había plan de negabilidade. Precisamente, e as demoras son as que fan que non este hoxe un centro na Tafona. As demoras da Xunta. Porque se en vez de facer un centro comarcal que non sirveu para nada e que recuperamos ahora, incluso contra a vosa voluntad, huberase podido ter o centro médico feito, porque tiña a mesma negabilidade. Vou explicar. O que usted non me contesta porque motivo non aceptou que lle dixo o pleno no 2010 cando lle dixemos que non eran os terrenos adecuados por maioría absoluta. Porque eu me presentei ás eleccións pero o pleno é soberano. Con esa ubicación. Pero o pleno é soberano. E usted perdeu 7 anos de xestión en ese terreno. 7. O certo é que en todos estes anos nin a Xunta fixo o máis mínimo aceno de construir o centro médico, nin na Tafona, nin en ningún outro lado, pero tamén é certo que o Concello non comprou ningunha desas fincas. O Concello podría ter comprado algunha finca e cedela realmente e despois decirlle, vamos, temos este terreo, por exemplo, en fronte do Alfonso VII, que é un dos terreos que viña na carta. Está rechazado. Está rexeitado. Como pudo rexeitar a Xunta construir un centro médico nunha parcela que non se puido ceder porque non é propiedade do Concello. Hubo negociacións previas non consta ningún expediente no Concello conforme se cedera ningún terreo. Hubo negociacións previas e presenciales no sitio. É dicir, deixamos a ver que Benega argumente. É dicir, o Concello, agora aquí, o señor Juan Manuel Rey, pretende que ceda terreos privados de veciños para construir un centro médico, sin ser propiedade do Concello. Pois o Sergas pretende que volvamos a facer a compra de un terreno para que dentro dos anos non teñamos absolutamente a mesma situación. Neste sentido, gustaríame aclarar que se os veciños e veciñas conceden un apoio ao BNG nas próximas eleccións municipais, suficiente para gobernar, mercaremos terreos para diversas ubicacións para os terreos que teñen outras posibles utilidades. Por exemplo, construir aparcadoiros disuasorios nas entradas da vila ou construir outro tipo de dotacións e servizos. Porque o certo é que neste momento non temos ubicación para o centro médico, nin a mercamos, nin facemos absolutamente nada. E por outra parte, a Xunta, que se presenta agora aquí o Partido Popular dicindo que realmente queren construir un centro de saúde en Caldas, sona a chiste, principalmente por un motivo. Teñen o centro de saúde sin cubrir baixas, cos profesionais en pé de guerra polas condicións laborais e demais. E temos, por se fose pouco, servicios que actualmente son sanitarios, como é a matrona, prestándose noutras ubicacións do Concello. Vou introducir dous argumentos máis ao estado de mantemento, das dotacións municipais, dos edificios, das infraestructuras das que xa dispón o Concello e tamén como é o estado daquelas infraestructuras das partes, digamos, máis rurais. Como está o rural e cal é o trato que recibiu o rural? Poden continuar argumentando sobre o que estaban a falar agora, pero eu quixera que tamén fosen introducindo esas cuestións. O Partido Socialista ten a palabra. Moi ben. Eu, en canto ao nivel de desenvolvemento do rural, é evidente que somos un dos concellos con un maior número con un mellor saneamento. Estamos falando dun torno 80% de veciños que gozan dese servicio, exactamente igual que unhas carreteras con unhas condicións viarias de moi bo nivel. Sucede o mesmo con outros servicios básicos e é verdade que é a centralidade, xusto por xeografía, xoga a parroquia de Santo Tomás, os servicios comuns, como estes que vimos falando, están ubicados na vila e, polo tanto, eu teño que decir que a día de hoxe os veciños do rural gozan exactamente dos mesmos servicios que os do núcleo. Isto sona un pouco a chiste, non?
Pero damos a palabra antes ao Partido Popular. A mí o que sí me gustaría matizar, evidentemente, son dúas cousas. Primeiro, estamos falando de infraestructura, non estamos falando de servicios. Cando toque se fala de servicios, falaremos das deficiencias Entendemos que un centro de saúde dos servicios sanitarios. Sí, quero unha zarjalo xa. infraestructura. Cando toque falar de servicios, falaremos da situación dos servicios. Estamos falando de infraestructura, da edificación, non de outra cousa. É simplemente moi fácil, non é nin comprar o terreno, nin andar regateando. Se a Xunta non tuvera vontade de construílo, evidentemente nin o manifestaba na prensa, nin mandaba o convenio para a construcción. Evidentemente, se calaba e punto. Pero vou explicar, simplemente, o procedimento non hai outro, e o procedimento que siguen todos os concellos é o procedimento que marca a lei. E o procedimento que marca a lei é un concurso público para que os veciños interesados en ofrecer parcelas se ofrezcan en sobrecerrado con precio objetivo, se abre, se fai unha clasificación e se lle manda a Xunta. Estas son as 10 propostas que temos. A vos que vos gusta, a terceira, perfecto, a terceira, comprámola e cerrámola. É como fan en todos, que, por certo, a Secretaría Municipal lle dixo que como se lle ocurre a usted comprar un terreno sin facer un concurso público, que lle vai a meter un reparo de A Secretaría Municipal díxome a min que se a Xunta se posicionase... Eso por un lado. Deixamos que aclare, en 20 segundos para que aclare iso, eu sigo como usted. Díxome que se a Xunta aclara que terreno se quere, por eso non pois deixamos precisamente se pode comprar. Justamente eso. E por outro lado, con respecto da Tafona, como moita presa a Xunta non se dou, non? Porque desde a cesión hasta a contestación mediaron 8 anos. Parece mentira. Aclarado, continúa o Partido Popular. Usted sabe perfectamente, como fai con todo, sabe a realidade. E usted conta o que lle interesa contar moi manipulado e con unhas mentiras clarísimas, como neste caso. Vostede sabe que a Xunta non se pudo pronunciar sobre a finca da Tafona hasta que se aprobou o plan de navegabilidade. Yo expliquei. Igual que non fomos quen... Si hai 2 anos consecutivos con aportes... Pregúntalle ao diputado do Partido Popular, que ademais se preocupou dese tema. Pero se a Xunta, se Aguas de Galicia lle di que está facendo un plan de navegabilidade e que o ten que rematar, que foi o que pasou, igual que lle obligou usted a modificar o pexón. En dous orzamentos consecutivos. Pero non se podía porque o terreno non era adecuado. Que remate o Pepe, que imos co bloque, remate. Entón, simplemente, porque ademais quero falar das parroquias. Entón, simplemente quero dicirlle que ademais todo o que di usted na carta, como lle comento, que mandou os veciños é unha absoluta mentira, porque están os documentos que reflejan o contrario. Pero, como lle digo, hubo que modificar o pexón porque se aprobou o plan de navegabilidade. Vostede sabe que todas as fincas que están na estrada de Nacional 740, dirección Villa García, man esquerda, antes eran edificables e agora non, por culpa do plan de navegabilidade. Imos con Venega. Excede o seu tempo, terá unha oportunidade despois. De acordo. Bueno, estas intervencións realmente non ten sentido. Falamos de que se modificou un pexón que non existía, falamos da vontade da Xunta con Caldas, cando levamos visto nestes últimos meses, como nos decían que a auga do Umia nunca registrara toxina, e vimos con analíticas na man como realmente estiveran mentindo durante meses e meses, e anos incluso, e demostramos que na auga do Umia sí se detectara a toxina. Esa é a vontade da Xunta, de mentir, e ao final non facer nada. Desprecian continuamente o noso Concello. Por outra banda, en canto aos servicios do rural, que se diga ahora mesmo que o 80% dos veciños e veciñas teñen servizo de saneamento, pois son un pouco a chiste, porque os veciños e veciñas das parroquias saberán que eso non é así, que o saneamento non chega, e que cando se enterran tubos, que moitas veces se enterran tubos, tardan anos e anos en estar operativos porque non se construen as depuradoras, non se instalan as depuradoras. Entón, esa é a situación. Despois, en canto aos accesos, pois seguimos cunha rede de pistas e camiños de hai 20 anos, é dicir, que non se avanzou nada nese aspecto, únicamente nas parroquias nas que chegou a parcelarias que, por certo, aínda non remataron. Como propostas, o BNG levará a estes comicios a inversión de 2 millóns de euros no rural para chegar co saneamento ao 95% ou 100% das vivendas do rural e a mellora dos accesos para que ningún veciño poida decir que o acceso á súa vivenda non é digno. Bueno, pois devolvemos de palabra ao candidato do Partido Socialista. Vostede antes dixo que o 80% do Concello goza xa do saneamento, non é así? Sí, quería matizar só unha cousa. Hoxe sale en prensa que co superávit que a Xunta quere sacar adiante non figuran infraestructuras médicas. Sí, a implementación de contratación de personal para mellorar do servicio e non para novos centros nin nada desto, non? Eso é para aclarar as cousas. É evidente, eu creo que ademais sucede tanto co Bloque como co Partido Popular, que só visitan o rural nos momentos preelectorales e a cando se fan un xeito atropellado. En este momento estamos co saneamento en Casal de Rique, co saneamento en Fieitoso, co saneamento en Segade, con unha mellora do saneamento
en San Roque. E acabamos de deixar xa atendido o saneamento na parte final no Camiño de Santiago, en Arcos. Está pendiente e frenado polo Partido Popular a firma dun convenio co Concello de Portas que permitiría, usando unha depuradora conxunta, para terminar de sanear todo Arcos, Penalta, un cacho de Ameal e Valsordo. Por lo tanto, estos son os datos. Hai parroquias que dispoñen prácticamente do 100% do saneamento, as máis cercanas ao núcleo, e en canto ao saneamento, esta é a situación real. O saneamento, perdone que Partido Popular. Quendo do Partido Popular. Eu antes non tuve oportunidade, porque quería aclarar moi ben o tema do centro de saúde, que evidentemente queda máis que claro, que non hai vontade, nin hai ningún terreno para a súa construcción, e agora vou ir ás parroquias. Mire, vostede fai 4 anos neste debate dixo que estaba saneado o 80% dun término municipal, e agora volve a repetir a mesma cifra. Por eso perde toda a credibilidade. É imposible. É dicir, non está ni saneado 80 en aquel entón, nin hoxe. Mire, o inventario que vostede fixo, que lle encargou unha empresa sobre o saneamento do noso municipio é este. Veo que está en roxo, isto que está saneado. Escasamente, prácticamente estamos no entorno do 50%. Do 50%? Nin de broma, non pode ser certo o 50%, porque máis do 50% xa é población urbana. Non, estou falando do que é o territorio con poboación. Estou falando, o 50% das persoas viven... Godo non ten saneado nin o 50%. Godo non está saneado nin o 50%, non hai saneamento nin o 50%. Sallar prácticamente exactamente igual. Paradela está sin sanear, toda inteira. É dicir, non me veigas de almorzar está sin saneamiento. De que me ven a contar? É dicir, que isto é unha realidade. Isto non lle pode contar os veciños, porque os veciños poden sacar os colores. Usted ten que contar a realidade. Xa mo sacan en cada confrontación electoral. Non sei, veremos o que pasa, pero veremos o que pasa, xa veremos o que pasa. Por eso. Está claro, usted, de todas formas, cada confrontación electoral, usted está perdendo votos. E usted ganando. Bueno, usted está perdendo votos. Eu hasta ahora sí. E usted ganando. Eu hasta ahora sí. Bueno, pois les parecemos co Benega? É certo que o Partido Socialista perde votos, pero eso non é o que debatimos hoxe aquí, non? Con respecto ao que dixo o candidato do PSOE, de que os demais candidatos non visitamos o rural, ten tanta credibilidade como que eu son veciño de Saiar. É dicir, eu son veciño de Saiar, estou todo o día no rural e sei realmente cal é a situación. É certo que en Saiar hai zonas nas que está o territorio saneado, sí, pero, por exemplo, nas Paraimas non hai un só metro de saneamento. En Godos tamén faltan moitísimos quilómetros de saneamento. En Arcos xa vostede recoñeceu que non hai. Entón, no rural non chega o saneamento. Os accesos, dígalle a veciños que ter que entrar na súa casa por un sitio que ten que deixar o coche fora porque non lle dá para entrar, pois xa vostede me dirá. Pero despois, con respecto a outras propostas, é certo que en infraestructuras temos moito que avanzar en Caldas de Reis. Temos que construir aparcadoiros disuasorios nas entradas da vila, porque realmente sufrimos un problema agora mesmo que só temos a Tafona para aparcar. Entón, temos uns colapsos de tráfico todos os días en Caldas de Reis porque veciños que veñen dende Arcos ou dende Pontevedra teñen que ir á Tafona cruzando toda a vila, podendo construir un aparcamento disuasorio aí no entorno de Santa María. O mesmo pasa cos veciños que chegan dende arriba, dende Paradivas, que, por certo, en Paradivas, que falábamos de saneamento, se lle estivo cobrando ás veciñas e veciños o saneamento, o recibo si se lle estuvo pasando, pero realmente non estaban recibindo o servicio, porque estaban tirando todo a caño libre para o encoro. Porque o que nos dixo Augas de Galicia con respecto á depuradora de Paradivas non é que estivera estropeada, senón que estaba totalmente desmantelada. Non é simplemente que non cumplise parámetros, senón que estaba desmantelada, con motores fora do sitio e sin funcionar, sin conexión á rede eléctrica. De feito, era tan sangrante a situación que o funcionario municipal que se presentou ali para ensinarlle as instalacións aos técnicos da empresa privada que contratou a Augas de Galicia, se presentou ali sen as chaves para que non puideran entrar adentro. Facemos, parece, unha rolda rápida, 30 segundos por formación, marchamos a publicidade. Sí, vamos a ver, pareceme ben que digas que eres de Sallar, porque ademais hai veciños que o dudan, non te ven por ali moito. En calquer caso, o rural, tanto como dis que vives, non o parece. Exactamente igual que o caso do saneamento de Paradela. O saneamento de Paradela, que efectivamente é o lugar grande, o lugar que por enriba no entorno dos 200 habitantes que quedaría por sanear, van 3 seleccións consecutivas que ofreceu o Partido Popular. E a máis que lle decían aos veciños que se ganara ou non, que se facían. Imos co Partido Popular, non matou. E vostede tamén ofreceu, e tampouco fixo. E usted ten competencias porque é o entidade, e usted ten competencias directas porque é o Concello que vai a promover. Pero mire,
é que o ten radicalmente abandonado, porque usted non me fale de Paradela, fáleme sobre o Telo de Abaixo, de Grudigrans, fálteme de calquer, que podo sacarlle aquí unha cantidad de lugares das parroquias innumerables. E, por certo, que en infraestructura sí quería falar da noticia que sale hoxe sobre a Ponte Peonil que presentou o noso alcalde. Unha Ponte Peonil que anuncio a bombo e platillo, curiosamente sin dispor de ningún permiso sectorial, nin de Aguas de Galicia por escrito, nin de patrimonio, e menos sin presentalo. E, por certo, me gustaría que me dixera quen é o equipo redactor, porque nunha prensa sale un e noutra prensa sale outro. Ben, con respecto ás infraestructuras, está ben que non sepa que eu vivo ensaiar, pero pode visitarme cando queira, en Cardín. Algún veciño de Sallar que eu sei. Algún veciño tamén dubida de que vostede vive en Caldas e non en Vila de Cruces, pero bueno. Por outra banda, como propostas en tema de infraestructuras, nós o que plantexamos é unha nova ponte sobre Umia, pero non peonil, senón unha ponte para desviar os coches por ela e poder recuperar para o entorno público, para o espacio peonil, a ponte da Ferrería, que realmente é un monumento, un emblema de Caldas, que neste momento está completamente abandonado. Ademais, con ese argumento temos que facer un alto no camiño, marchamos uns minutiños á publicidade e de contado estamos de volta. Seguimos no Contrastes Caldas, debate electoral aquí en Canal Rías Baixas. Imos falar agora de economía, de emprego, de sectores productivos. Voulle dar a palabra ao candidato do Partido Popular. Preguntolle precisamente polas súas propostas, as súas ideas para mellorar a economía local e tamén para fomentar o emprego. Vamos a ver, en principio, para mellorar a economía local o que hai que facer é algo. Hasta ahora non se fixo absolutamente nada. Entón, para facer algo, o primeiro fundamental é dispoñer de suelo industrial ordenado. Non temos un solo metro cuadrado de suelo industrial ordenado no noso concello. Eso é especialmente grave. Despois hai que facer unha política, un plan de apoio ao comercio. Estas son fotos innumerables de comercios do noso pobo que están pechados. É dicir, hai que facer un plan de incentivo de apoio ao comercio. Evidentemente, comparto co compañero de BNG a necesidade de buscar unha solución ao problema do tráfico no centro urbano. E, por suposto, que non podemos ter un pobo comercialmente oscuras. Non podemos ter un pobo radicalmente oscuras. É dicir, é que aquí é imposible ir de noite a facer unha compra a calquer tipo de establecimento. Isto é unha penuria. Entón, por lo tanto, para incentivar o comercio e a economía, temos unha taxa de desemprego por encima da media dos concellos da nosa comarca, estamos con un volumen de desemprego importante, estamos perdendo poboación, é dicir, entón eso demostra que temos os problemas graves. Temos en este momento no casco antigo, onde pode haber algún proxecto para levar a cabo algo vinculado ao camiño, que é o único factor que están puxando a economía do noso concello, e ainda así non a cuidamos moito. Depois falaremos delo tamén cando toque a falar do turismo. Pois para poder desarrollar algún proxecto nesa vía, que para nós é fundamental, que é a zona bella, fai falta un plan especial de protección do casco antigo que contemple o pexón, e que este equipo de goberno non foi quen de encargar a súa redacción. Venga. Ben, con respecto á economía, é certo que temos moitos locais baleiros, pero é certo tamén que hai que comezar a traballar. Nestes últimos anos, podemos decir que en canto a economía son 4 anos perdidos. O único que fixo o Partido Socialista foi reducir a débeda, pero non por vontade propia, senón porque se espera que en datas próximas chegue unha sentencia que destrozará posiblemente as arcas municipais. Mais alá deso, nós o que propoñemos é a dotación de Caldas de solo industrial, porque é certo que en 40 anos non hai ni un só metro de chan industrial, e iso é realmente grave nun concello como a Caldas. Non hai só industrial ordenado. Entón, empresas instaladas en Caldas que queren ampliarse teñen que ir a Portugal, como pasou recentemente cunha gran industria no noso concello. Por outra banda, houve unha vez neste concello no que houve un plan de emprego que se recortou, e agora temos un plan integrado que habería que dotar de máis medios e que habería que reforzar de alguna maneira, porque non pode quedar só en palabras a aposta polo emprego, senón que hai que acompañala de feitos. Por outra banda, dende o BNG propoñemos a creación en Caldas dunha aceleradora de empresas para que todo aquel veciño que teña unha idea e queira emprender o seu negocio teña asesoramento profesional e que ese asesoramento este tamén dentro do propio concello para que facilitarlle todos os trámites e demais. Por outra banda, unha medida que pensamos que axudaría moito a competitividade das nosas empresas e dos nosos futuros polígonos industriais sería a liberación da AP9, a liberación da peaxe da AP9 entre Saiar e Carracedo. Serviría por dous motivos, porque melloraría a competitividade das nosas empresas conectándoas directamente co eixo atlántico e ademais serviría de circunvalación a Caldas, eliminando todo o tráfico pesado de camións que produce situacións de estrés e de ruído e de contaminación
dentro da vila e que expulsa realmente os peóns. Imos co Partido Contra esta Socialista. moción hai que recordar tamén que foi o Partido Popular quen votou en contra dela. Partido Socialista. Unha pequena aclaración sobre a ponte peonil que dice que non hai os permisos sectoriales. Home, que sería a primeira vez que se daran permisos sectoriales sin presentar un proxecto. Sempre foi antes o proxecto e a solicitude a posterior. Entón non pode dicir que vai a construir. Eu non vou Terá que dicir, esperar polos permisos. eu vou na construir. E ademais a financiación está prácticamente conseguida, moi ben aspectada. Aclarado. Pero eso é o primeiro. Que primeiro é o proxecto e logo son os permisos. Se non, non se poden ter permisos antes. Pero cando teño os permisos dentro do proxecto, non antes. Pero bueno, porque a mellor non chegamos a ver. Aclarado. Falamos de economía e emprego. Falamos de economía. Sorpréndeme moito a ordenación dos polígonos industriales, porque ti votache en contra do Pexón. Non sei como queres ordenar, non? Eso é certo. Plan supramunicipal. Sí, pero quero dicir, sin Pexón, dificilmente tiñamos... Sin Pexón, dificilmente. E a tardanza do Pexón en toda a provincia de 63, só 9 pavos o teñen. Logo hai unha cuestión que é moi curiosa, non? Vamos mal, pero resulta que todas as grandes empresas de Caldas teñen plans, en este momento, plans municipal, plans con licencia municipal de desenvolvemento. Foresa está en marcha medrando, Clavo está en marcha medrando e con intereses moi defendidos desde o Concello, e así mo trasladan eles, ou Vidasoa, non? Pero logo hai un feito numérico clarísimo. Nós temos en este momento cotizantes á Seguridade Social no entorno dos 3.400, que son valores exactamente iguales cos anteriores á crisis. E logo hai o dato demográfico, non? É que resulta que desde a democracia do entorno o único pobo que medrou foi Caldas. Nós, cando nos anos 80 había un sistema de vilas con Cuntis, Moraña, Padrón, Valga, nos mesmos, que tiñamos a población que tiñamos moi equilibrada. Pero Caldas é o único que medrou. Caldas ten os 6.200 habitantes máis que nos anos 80. Caldas chegou a ter 10.000 habitantes e xa non chega. Faltan 200. Caldas ten 1.200 habitantes máis que nos anos 80. Cuntis ten 1.400 menos, Moraña ten 600 menos, Padrón, que era máis que nós, é menos que nós, a 1.500. Entón, algo vai mal, Valga ten 181 menos, porque os que entenden de desarrollo local din que o único medidor fiable é a evolución demográfica, e os únicos que medramos somos nós. Nós hoxe somos tanto como Cuntis e Moraña xuntos, e somos casi tanto como Cuntis, Moraña e Porta xuntos. De demografía imos falar na seguinte parte do programa. Agora xa escoitei varios argumentos falando da cuestión industrial, un sector estratégico para o desenvolvemento económico. Pregunto yo, candidato do Partido Popular, polos sectores productivos, polas empresas que se poderían asentar e pola estrategia que vostede levaría a cabo se chega á alcaldía. Vamos a ver, en principio, evidentemente, hai unha estrategia fundamental que é crear suelo industrial, é dicir, sen creación de suelo industrial, para aí, evidentemente, comparto a tesis do alcalde na que o BNG, que sempre saca a colación as votacións nos plenos, evidentemente terá que explicar por que vota en contra, é dicir, porque non se pode desarrollar os planes especiais se non hai Pexón, neste momento é imposible, e por moitas voltas que lle des, non vas a encontrar outra alternativa que non é de dispoñer dun Pexón. A mí tampouco me gustaba, e de feito máis estiven na votación, pero considero que é un documento fundamental, pero non me gustaba. Ora, si discrepo, evidentemente, da postura que digo o alcalde, no sentido de que, despois, se vamos a falar de población, explicaremos, porque é outra mentira, a realidade da población de Caldas é esta, explicarémola, pero sí me gustaría aclarar dúas cousas. Evidentemente, todos os proxectos, mire, neste momento usted que falou de nombres, Vidasoa quere ampliar e non ten para onde. Unha empresa que estaba ao lado de Clesa, que non ten moito sentido tampouco darlle o nombre, pois evidentemente que ampliar tuvo que marcharse do Concello. Varias industrias que están en outros municipios da nosa comarca están porque en Caldas non había suelo industrial. E Clavo leva casi 12 anos intentando ampliar as súas instalacións. Acaba de facer un proxecto inversor en Tordesillas que quería facer no noso Concello. Que quería, sí, eso explican yo, sí, unha cámara frío, sí, metros cuadrados de frío, sí, que por logística tiña que estar en Caldas e non están en Caldas, están en Tordesillas. Entendo que lle digo, e ademais estaban hasta aburridos, que me trasladaron na última visita que lle fixemos, hasta aburridos de pelear. Entón, polo tanto, non me fale usted, porque realmente o que pon son pedra no camiño, non hai máis que pedra no camiño, por falta de xestión. Mire, por certo, estivemos outro día na Xunta de Galicia falando da posibilidade de regularizar e buscar unha solución para as industrias asentadas en Montemeán, que están todas de forma irregular, e nos dixo que non se vai poder desenrolar mentre non dispoña de saneamento. Por que non lle fai usted o saneamento? Despois responderá despois, porque antes vai o BNG. É certo que votei no seu día en contra da aprobación do Pexón por un motivo moi claro e moi concreto. Si tan bo era ese Pexón, terán que explicarnos estes dous señores por que menos dun ano despois hai que modificalo para poder ampliar o instituto. É certo que ese Pexón non sirve absolutamente para nada, para o futuro de Caldas,
Precisábamos un pexón? Sí. Precisábamos este pexón? Non. Limita a edificabilidade nas parroquias. Xente que antes podía construir a súa vivenda no rural, agora non pode porque, de repente, non é urbanizable a súa parcela. O instituto non se pode ampliar con este pexón, e tantas outras cousas. Por exemplo, no casco urbano supón unha traba, porque agora temos que estar esperando a creación doutro documento que o Concello non se dá apurado a contratar tampouco, para que poidan ver realidade outro tipo de proxectos. Entón, Caldas precisa un plan estratégico a 10, 15, 20 anos vista, pero non actuar coa corteza de miras coas que leva actuando o Partido Socialista durante estes anos. De repente, agora, o candidato PSOE fálanos de empresas que queren ampliar, o candidato PP das mesmas empresas que non poden ampliar. É evidente e cada espectador pode darse conta na súa casa de que minten máis que falan. Propostas concretas, unha aceleradora de empresas para axudarlle ás empresas, a todos os emprendedores que queiran montar o seu negocio no noso concello. Rematar as parcelarias, porque levamos, por exemplo, en Saiar, de onde son eu, unha chea de anos coa parcelaria que está a acabar e non dá acabado. E iso limita a creación de emprego no rural. A dotación de servizos no rural tamén limita moitísimo a instalación de empresas, porque non se pode negar que hoxe en día, se queres iniciar un proxecto no rural, non o podes iniciar porque tes unha conexión a internet realmente lamentable e che faltan servizos como pode ser o saneamento e, en algúns casos, incluso a auga potable. Cando queira. Sí, vamos a ver. O pexón, como todos os documentos, son documentos vivos que van necesitar adaptacións permanentemente. E, en calquer caso, non se pode ampliar o instituto porque desde a Consellería obligan en esa dirección, porque se obligaran na outra dirección, a finca que hai entre a Carballeira e o era perfectamente válida. Non, eles queren, se usted ya dá, queren. Non é verdad, non líes, non é verdad, piden cara a segade, non queren ao que nós chamamos... Se yo dixo a Conselleira sobre o terreno, e vostede dixo que non porque era moi caro. Que non, home, que non, pero digo, consigue que a Conselleira poña eso por escrito, non o vai poñer, pois que o poña, pero non o vai poñer. Eu ofrecinlle esa edificabilidade e quixeron, escollen eles voluntariamente cara a segade, escollen eles, que ademais non sería moitísimo máis fácil negociar con un solo propietario que non con unha ringleira de propietarios. Eso é así, sin máis, pero é que ademais non vai haber a Conselleira e ademais con testigos diante. Non, están ali, os testigos están ali. Co director do instituto... Que tamén o quere. Co director do instituto... Que tamén quere ese terreno. Pero precisamente, que o director do instituto non quere ese terreno. Estou no Consello Escolar. Que non, señor, home, pero que non, señor. Que na reunión co secretario xeral da Consellería de Educación acompañábame e foi el quen propuxo esos terrenos e non outros. Pero é que nos apostamos o que queiras. E mañán temos unha reunión co director para chamarche mentireiro directamente. Para chamarche mentireiro directamente. Isto é así. Os terrenos solo son esos. Non queren os outros. Solo son esos. E os outros valdrían. Non era necesario modificar o pexón para nada. Para nada. Esos teñen calificación de institucional e non sería ningún problema. Con respecto da evolución dos aspectos económicos, o que quero recordar que no mesmo debate de 4 anos aquí ti insistías moito nun albergue público de peregrinos. Si, ademais ven no teu programa, albergue público de peregrinos. E eu fun que dixen que non, que eso sería un lastre para a economía. Hoxe hai un montón de albergues e hai un montón de iniciativas privadas ao marxen de que se veñen de abrir 2 hoteles de certo nivel e que hai un dinamismo importante da difusión do Camiño na que eu probablemente sea o alcalde do Camiño que máis o dinamiza. Mire, vamos a ver, en principio, tanto neste caso concreto ao compañero Benegallo, digo que eu mentir non minto nunca, que o teña claro. E tamén yo digo a vostede, mire, hai dúas cousas. No noso programa, que non ten nada que ver aquí, vai a poder analizar o programa do Partido Popular en breve, e o Partido Popular, o programa que se defendeu aquí fai 4 anos que o defendín eu, que era o programa dos independentes, non contemplaba o albergue, e mañán yo vou dar na man, para que mo busque, porque o que minta aquí é vostede, e os veciños xo saben. Mire, o único que levamos no noso programa, e que vamos a volver a levar neste programa, é un centro de atención ao peregrino. Un sitio onde poda ensellar as súas credenciales, un sitio onde podamos dar unha guía turística e un sitio onde podamos axudar o peregrino. Xo hai. Non, ainda non o hai. Xo hai. Non o hai.
Anda vostede cun proxecto para facelo... Só hai. Non hai. Non hai. E só os retrasos vosos... Non, retrasos seus porque ainda non ten a obra xudicada. Entendo que lle digo, os retrasos son seus porque ten todos os permisos e non ten a obra xudicada. Os retrasos, por certo, cofinanciado 50% pola Xunta de Galicia. Cofinanciado 50%. Por certo tamén, un centro de recepción ao peregrino que non está no camiño. E usted é un genio, Usted ten unha capacidade especial para defender o camiño, que é poñelo fora. Usted ten unha maneira especial de defender o camiño que é atender os peregrinos fora do camiño. Non sobrarán inmuebles na zona, no casco vello do noso concello para facer un centro de recepción aos peregrinos, nunca un albergue. Que eu xa sei que utilizou usted moi ben, moi habilmente, como fai vostede en campaña, para ir xunto con uns empresarios da comarca e dicirle, mira, estes queren facer un albergue público. Está usted engañado e non pode mentir, porque os programas están por escrito. Hai que cumplirlos, que usted non os cumple tampouco, pero están por escrito. Usted sí que non os cumple. Imos con Vanega, minuto e medio. Ben, ou minte un ou minte outro, pero con estas formas eu creo que os veciños e veciñas non se merecen este espectáculo. Por outra parte, Aquí o que empezou chamando mentirero foi ti, recorda, Home, eu penso que é algo máis que evidente, non? As mentiras do Partido Popular son de todos coñecidas, por eles o encoro está limpo e cristalino, pero vémolo verde todos, non? Entonces, bueno. Por outra parte, no tema económico, en Caldas ten unha función importantísima o Camiño de Santiago. E máis alá dunha disputa por se un albergue debe de ser público ou privado, é un ben que debemos de potenciar. Pero non só o Camiño de Santiago, temos que poñer en valor o que somos. E en Caldas temos un potencial realmente incrible, que non estamos aproveitando con este goberno que está claramente en retirada, non? No noso programa electoral irá tamén, ou vai, varias propostas, non? Recuperar o turismo gastronómico. En Caldas temos produtos como o roscón que non se está aproveitando. Poñemos sobre a mesa a necesidade de recuperar unha festa do roscón, pero unha festa moderna e que faga do noso concello realmente un punto de atracción turística. Tamén hai que agradecer, neste sentido, a labor de outras entidades, como son as comisións de festas, que xa están apostando por este camiño, como son as diversas festas dos Callos ou a festa do Costillar a Estaca, porque o que é promoción municipal non temos nada neste sentido. Por outra parte, tamén deberíamos de entrar no tema termal. Estamos construindo unhas pozas termais que van a ser de pago. Eu penso que este tipo de instalacións deberían de ser públicas e deberíamos de mirar porque en Caldas garantíramos o dereito dos veciñas e veciños a facer un aproveitamento das augas termais públicas. Bueno, pois imos xa que o candidato do Bloque Nacionalista Galego introducía a cuestión do turismo, imos tamén ir introducindo paseniñamente ese asunto no debate, ten por diante 1 minuto e medio. Bueno, se de algo estamos satisfeitos é da evolución do turismo en Caldas, non? Quero dicir que recientemente, nesta Semana Santa, pero tamén na anterior e na anterior agotar toda a prensa recollía que había sido de unha ocupación 100%, da máxima ocupación provincial. Seguramente ningún pobo do interior da provincia teña como nós tan desenvolvido este tema. E non é casualidade, foi unha aposta do grupo de goberno que en este sentido apostou por o tema termal, pero apostou tamén polo tema do camiño, fundamentalmente polo tema do camiño, e quero dicir que experiencias como Cultura Quente ou por América teñen moito que ver, non? É evidente que se está enchendo o pobo de albergues, de hoteles, e que están tendo un altísimo nivel, e iso ten un factor de arrastre para o resto do comercio. A maiores, e para seguir implementando esta oferta turística, se adquireu a finca de Fenosa. Eu creo que a finca de Fenosa ten todos os predicamentos para ser o seguinte eixe estrella, o seguinte elemento estrella, e nós temos, tanto a nivel paisaxístico, co Instituto Galego de Paisaxismo e Isabel Aguirre, que é sobradamente reconocida, un proxecto para desenvolver esa finca ao máximo nivel, e en breve tamén un grupo de expertos nos irán poñendo no camiño posibles solucións, temas como o turismo industrial, onde eminentes profesores de universidade ven un nicho importante a futuro e venlle condicións que esta finca reúne, non? Este sería, pois, tal vez, no noso caso, a potenciación do camiño, a seguir mantendo o tema termal, por América e a finca, os 4 eixes nos que queremos desenvolver. Despois da cuestión turística, agora pregunto yo ao candidato do Partido Popular polas súas iniciativas en materia de turismo. Isto é a potenciación do camiño. Esta é a potenciación do camiño. Esta é a realidade do camiño portugués en Caldas de Reis. O mantemento do camiño correspondelle a...
Quen fixo a última obra neste tramo do camiño? Nos. Ah, perfecto. Nos. Por eso digo. A ver quen vai Un saneamento pero mire como deixaron. Dos que ti dudabas. Non, por as cheivas, porque eso vai se corrixir. No, chover, non. Os buratos, eso vai se corrixir. Pero mire, un saneamento que ti dudabas que estuvera feito, e está feito. A coste cero. Se cho aclarei no pleno. Pero mire como deixaron o camiño. Se cho aclarei no pleno, a de coste todas cero. formas, evidentemente non vamos a potenciar o camiño, porque evidentemente quero tamén expoñer, é claro que quero expoñer a nosa posición, nós vamos a potenciar o camiño, impulsalo, para elo vamos a protexer e facer un plan especial de relanzamento do turismo, da hostelería e da restauración do noso pobo, entre outras cosas, xa yo comentei ao alcalde reiteradamente, o ano pasado tivemos moitos problemas co horario de peche das terrazas dos establecimentos de restauración do noso concello, e non foi quen aínda de modificar esa ordenanza, e nos vamos meter en outro plan, e vai haber expedientes sancionados para os establecimentos de turismo, e, por lo tanto, é unha maneira de relanzalo. Temos que desenrolar definitivamente o plan especial de protección do casco antigo para que se poidan avanzar máis rapidamente no proxecto de execución de novos proxectos inversores sin ter que ir a patrimonio, que é un cauce que está sendo un obstáculo importante en tempo de tramitación. E, polo certo, o camiño, evidentemente, está claro que está medrando o en Padrón, está medrando en Caldas, está medrando en Pontevedra, non é un factor circunstancial de Caldas. Nós estamos aproveitando que o camiño pasa por aí. Que, por certo, non sei se vostede... por certo, un concello que quere impulsar o turismo e non ten ni siquiera unha guía turística. Non temos unha triste guía turística. É unha pena. Non temos. Tuvemos que imprimir, tuvemos que meter en imprenta as guías turísticas que fixo a Asociación de Comerciantes. Non hai ninguna municipal. Resulta que non colaboramos con eles. Non, ustedes imprimiron, pero non a elaboraron nunca. Nunca elaboraron. Nunca redactaron. Entonces, nós, evidentemente... Mañá pásate polo Concello e levas... No, pero sí, que pon ali Asociación de Comerciantes. Non solo esa. Bueno, pois sí, o que vostede queira. Eso saben os veciños claramente, os comerciantes tamén, que yo pediron fai pouco. Por lo tanto, nós vamos a apostar claramente por que se poidan relanzar proxectos inversores no camiño, e a aposta polo camiño é fundamental. Venga. Ben, que Caldas de Reis ten unha gran sorte que o camiño de Santiago, o camiño portugués, atravesa o noso concello, é evidente. É a segunda ruta máis importante a Santiago e a que máis medra. Isto evidentemente non ten absolutamente nada que ver coa labor do concello. Con respecto a iniciativas que vostede mencionou, como iniciativas turísticas, por exemplo, Porta América, é certo que se celebra no noso concello, pero non é menor certo que as veciñas e veciños que queren ir a Porta América teñen que pagar a mesma entrada que pagan veciños de outros concellos. Nós propoñemos revertir esta situación e que os veciños e veciñas de Caldas, xa que o Concello fai unha aposta económica importante por este festival, paguen sempre a entrada máis barata, como se fai noutros grandes festivais máis ao norte, en Galicia, non? Por outra parte, a situación do camiño portugués é realmente lamentable, non? Entran os peregrinos no Concello de Caldas por Arcos, detrás dunha gasolineira en ruínas. Despois, cada vez que hai que cruzar a estrada nacional, sen pasos de peóns. Por exemplo, a entrada no casco na Ponte da Ferrería, xa vemos todos a gran chapuza que se está facendo na Ponte da Ferrería, cando esa gran recuperación da Ponte da Ferrería, que o alcalde foi incluso a Madrid para vendernos unha gran recuperación da Ponte da Ferrería, pois está respetando ata os buratos da valla, non? A Rúa Real pola que pasa o camiño é que na actualidade está prácticamente morta. Os hotéis que se abriron, por certo, abríronse porque tramitaron un expediente no tempo no que o Pexón deixou de estar vixente. Entón, nese momento foi cando iniciaron o expediente os hotéis. Se fose agora mesmo, non poderían abrir. Entón, é necesario apostar por revitalizar a Rúa Real, mellorar o paso do Camiño de Santiago a través do noso concello e tamén abrir novos nichos, non? Como pode ser o turismo termal con instalacións públicas e non privadas e o turismo vinculado á gastronomía, como dixen anteriormente. Pois imos co candidato a reelección. Sí, vamos a ver, o que un produto termal sea público non ten nada que ver con que a súa explotación sea dunha maneira ou outra. A titularidade pública non ten nada que ver co que dis. Estaría ben que te informaras exactamente igual que no tema dos hotéis. Neste momento non hai ningún aproveitamento público, digamos, gratuito. Ninguén discute eso que está dicindo, simplemente que a titularidade pública ou privada non se determina por como e de que maneira se explote. E ademais hai uns costes de mantenimento indudables que de algún lado alguén ten que pagar. Ou pagarán os usuarios ou pagamos todos nós. Esos son os dous modelos que se poden cuestionar. Pero
a titularidade pública de agua deféndese de outra maneira e veremos que habrá seguramente batalla de que lado te pos, que seguramente te porás de perfil que é o que é a historia, traballando pola titularidade pública e garantir o dereito das veciñas e veciños á auga. Tamén a auga termal, levamos meses nese camiño. Eu o que comento é que a titularidade pública da agua está garantida independentemente da túa postura. E para iso estou eu aquí, non? No tema do camiño, despois de haber presentado e recorrido e estado en todos os foros e promocionado con miles de xentes que están aí, pois todas elas famosas, non vou facer fincapé, xa sabedes de sobra quen fixo promoción e quen non, a presencia en Fitur, en Oporto, en Lisboa, da man do Concello, esa promoción estuvo feita. Eu quero dicir que un dos principales problemas do camiño, que evidentemente marcha ben, a pesar do Concello, logo, se o queres antes, marcha ben, é unha cuestión importante que é esta variante espiritual, que é un montaxe de alcaldes do Partido Popular e que por eso podería descombatila, que van derivando por Armenteira e por Vilanova e que aí sí que temos un risco importante, todo lo vinculado a intereses privados do Partido Popular e da explotación dos albergues en mans de xente moi vinculada ao Partido Popular. E logo hai un feito moi pequeno pero sintomático, que é o tema da Ponte da Ferrería. En tempos do Partido Popular chegaron uns con unha cinta aislante e non fixeron nada máis e non se montou ningún lío. E agora, sin rematar o traballo, temos opinión. É curioso. O tempo pasa moi rápido. Un momentinho, o tempo pasa moi rápido, xa sei que queren seguir falando deste asunto. Eu vou introducir outra cuestión, vostedes aproveiten o tempo na medida que lles pareza máis oportuna, a cuestión do estado das contas municipais e tamén a cuestión impositiva. Quédanos pouco tempo antes de marchar á publicidade, pouco máis dun minuto por intervención. Eu simplemente quería matizar dúas cousas. Evidentemente, sabe o alcalde que nos temas estratégicos, cando hai que estar aí, nós non facemos debate político, senón que buscamos o mellor para os veciños, igual que creo que además se alcanza bastantes consensos. E no tema do camiño espiritual pasa exactamente igual que polo camiño pola costa, que vai por Vigo. É dicir, todo o mundo ten interés de apropiarse de parte do camiño. Xa non é un tema de intereses particulares, nin políticos, de ninguna forza, porque en Vigo, evidentemente, non é culpa do Partido Popular, en Vigo é culpa do PSOE, pero lle están desviando a xente que vai por Porriño e por Redondela. Pero é igual, mire, o que pregunto é, vostede quere moito camiño, vostede parou a analizarse que consecuencias pode ter a senda verde sobre o camiño? Sí. Para un analizar. Non teme que poida haber xente que se desvíe en Portas e se vaya a Villa García? Para nada. Non ten ese medo? Non. Vale. Simplemente quero que quede esa aclaración feita por vostede, porque... Non, a ti non te preocupará, pero a mí me parece un tema preocupante. A Vía Verde é un tema e o camiño portugués é outro, completamente distinto. Pero que a Vía Verde, en o momento que este aberta, pode pasar perfectamente como está pasando que a senda espiritual, como está pasando en Vigo. Que sea unha alternativa plantexable para coller en Villa García. E a súa vez a Vía Verde atrae outro tipo de turismo tamén. Os peregrinos que van a Santiago teñen definida a súa ruta con anterioridade a vir e non se van a desviar pola Vía Verde porque o diga o candidato ao Partido Popular. Faltaría máis. Con respecto ao tema impositivo, aquí é un concello que Caldas, é un concello no que hai moito que facer, non? Temos casos que son realmente paradigmáticos, como que unha oficina paga o mismo de taxa de lixos que unha gran industria. É dicir, hai unha anarquía completa co tema dos impostos. Pagamos uns recibos da auga sen ler os contadores moitas veces, e cando os veciños van a mirar o contador se dan conta de que a lectura non corresponde co que pon no seu contador. Os recibos pásanse a destempo, recibimos recibos do lixo pois 2 ou 3 seguidos, sin que vayan pasándose a tempo, non? E con respecto a este tema económico, hai un tema que nos preocupa moito no BNG, que é a tarifa eléctrica e o uso que se está tendo o noso río con respecto á produción eléctrica. Tanto o río como o Monte Xiabre, dous atractivos turísticos sin parangón en Caldas de Reis, que son empregados para a produción eléctrica. Dende o BNG, se temos responsabilidade de gobernar este concello como teremos a partir do 26 de maio, investiremos a mesma cantidade que recade o concello por instalacións eléctricas, ben sexa en Coro, parques eólicos ou paso de uso de subsolo, en bonificar o recibo das veciñas e veciños. PSDG. Sí, vamos a ver, en dúas cuestionciñas pequenas con respecto do camiño. O camiño en Vigo, en Tui, en Caldas, un Padrón, é responsabilidade da Xunta de Galicia. Non, é responsabilidade o seu mantemento e tuera un tempo de abondo e hai deixadez política en non ter rexistrado como camiño ante UNESCO de un recorrido que sería o seu e evitaría todo isto. E non se fai por intereses. Esta é a realidade. A realidade é
A única administración competente para definir o camiño é a Xunta. Logo, que cada alcalde queira, claro, normal, pero nós nese caso estamos sendo perjudicados. E de momento, como a abundancia e tal, non importa, pero cando haya unha minoración de peregrinos, vai a importar. Por eso, agradezcoche que haya posibilidade de alcanzar ese consenso, pero ese tema é gravísimo, moito máis que o mantemento, que xa digo, é cousa da Xunta de Galicia. As contas non hai moito interés en entrar en elas porque son espectaculares. Simplemente eso, non? Son realmente espectaculares, vimos de amortizar voluntariamente, porque quixemos unha cantidade significativa e a partir deste ano a deuda é cero, non hai ningún pobo de 10.000 habitantes con deuda cero. Levamos 6 anos sin tocar para nada os impostos. Porque está esperando unha sentencia demoledora. No, bueno, ten que rematar o PSOE. É que ti anticipas, pos os carros antes que os bois, home, e por eso, quer dicir, cando chega a sentencia, saberemos se chega. Facemos o segundo alto no camiño desta noite e de contado continuamos aquí no Contrastes en Canal Rías Baixas. Pois última parte deste Contrastes Caldas que lles ofrecemos esta noite aquí en Canal Rías Baixas. Seguimos percorrendo a nosa xeografía na procura deses argumentos e desas propostas electorais. 34 debates, xa saben, todos eles en horario de máxima audiencia. Agora imos co Bloque Nacionalista Galego para falar de diferentes asuntos. O primeiro é a cuestión do benestar, as políticas sociais, e voulle preguntar ao candidato do Bloque polas súas ideas ou iniciativas no caso de chegar á alcaldía. No caso de chegar á alcaldía, como di Dani, o primeiro que faremos será rebaixar o prezo das ludotecas infantís. Temos un problema nos veráns que é a dificultade para conciliar das familias e realmente vemos como en Caldas, tristemente, somos o concello coas ludotecas de verán máis caras e con menos prazas. Vemos concellos da Redonda no que incluso son gratuitas e dende o BNG propoñemos a necesidade e así o levaremos a cabo a partir do próximo mes de maio de rebaixar este prezo e ampliar o número de plazas. Por outra banda, tamén, tema de política social, a escola infantil, non? Na escola infantil faltan plazas. Temos moitos nenos que acoden á nosa escola infantil e son rexeitados por falta de plazas, non? Hai uns anos houve unha partida para a ampliación desta escola infantil que foi retirada e nunca máis se soubo. Entón, dentro do BNG, poremos o que haxa que poñer encima da mesa para ampliar esta escola infantil. Por outra banda, tamén pelexaremos para que sexa asumido pola rede de escolas infantís da Xunta de Galicia, xa que a educación é un servicio que debería de prestar a Xunta de Galicia e no caso de Caldas de Reis vemos como tampouco é así. Por outra banda, en canto ás escolas rurais están prestando un servicio onde máis fai falta, non ampliar e fixar poboación, que é no entorno rural. Agora mesmo hai un centro rural agrupado, un CRA, pero vemos como absolutamente todas as aulas deste centro estiveron bebendo auga contaminada. Se nos dixo que iban a poñer equipos de cloración, pero vemos como aínda non é así, e os nenos teñen que levar a auga da casa, o que é realmente triste. Por outra banda, vemos necesario tamén potenciar a matrícula nestas aulas para que dentro duns anos non nos vexamos apurados como xa nos vimos en anos anteriores. Por outra banda, tamén, un tema que lle está preocupando moito ás veciñas e veciños, como é o tema da retirada de velutinas, vemos como está en mans da Xunta de Galicia, en principio, pero o Concello tampouco fai nada. É un dos poucos concellos que non fai absolutamente para retirar as velutinas. Imos co PSDG. Sí, bueno, fai tampouco que somos o concello que máis trampeo ten colocado e Protección Civil ten salidas a diario. Estamos a piques, ademais, de firmar un convenio. Eu quixera, ademais, despois usar medio minuto en outra dirección. Ninguén dubida, somente ti, que as comunitarias nosas son do máximo nivel e que o Concello fai inversión diaria e promoción diaria e que en máis dunha ocasión foi o Concello, a iniciativa do Concello, que se salvou o pechamento de algunha das unitarias. Nós, en políticas sociales, o proxecto Estella será unha segunda fase de vivenda pública. A vivenda pública que habíamos feito na Tafona, que tan bons resultados dou, que tan ben sirveu para que 80 veciños dispoñan da súa vivenda, témolo que repetir. É probable que sea parte en réximen de alquiler, parte en réximen de propiedade, en función das peticións que se nos vayan establecendo, pero queremos facer deso un proxecto estrella. Por outra parte, ninguén dubida
que o Departamento de Servicios Sociales é tal vez o que mellor funciona en Caldas. Vamos a seguir mantendo todos os programas de axuda, que son moitísimos e innumerables. E con respecto a este outro medio minuto que quería usar, e como vamos avanzando no programa, e é algo que quero deixar claro, quero manifestar negar o bulo que permanentemente está facéndose desde o Partido Popular, que me presento ás eleccións con fecha de caducidade, que si ganamos que aos 15 días co deixo, e a máis xa me teñen escollido o sucesor. Isto é radicalmente falso, non engaño a ninguén. Se os veciños me conceden un novo mandato, hasta o final serei o alcalde, e o próximo candidato do Partido Socialista será, como sempre, en primarias. Nós non facemos catro nunha taberna e escollemos un mirlo blanco, iso de ninguna maneira. E en calquer caso non hai ningún mirlo blanco suficientemente blanco no Concello para ser candidato do Partido Popular, habendo insultado previamente ao Partido Popular ou faltado de respeto permanentemente. Pois imos co Partido Popular sobre as cuestións do benestar. Eu non sei que quixo decir con isto último, pero de verdad que non entendo absolutamente nada. De todas formas, non é 4 nunha taberna, non, 4 no auditorio escolleron o seu candidato, o candidato. 4 no auditorio. Pero mire, vou explicar. Vostede dixo aquí no 2015 que era a última legislatura que se presentaba. E agora volve a presentar. Esa é a proba de como cumple a súa palabra. Esa é a proba clara de como cumple a súa palabra. Por iso que non me queda a mínima dúda de que vai cumplir a legislatura completa. Seguro, como creo firmemente na súa palabra, como fixo no 15, cando dixo que era a última, pois evidentemente penso mesmo. Mire, nós en política social, que é o que quero falar, evidentemente, vamos a plantexar a necesidade dun centro de día, que os veciños do noso concello teñen que recurrir a concellos veciños para recibir ese servicio, que é unha demanda importante. A gardería temos que aproximala ao casco urbano. É dicir, non pode ocurrir que este prácticamente de costas a todo o casco urbano. E, por outro lado, temos que pensar en un concello que vive de costas a xente con mobilidade reducida. É un concello onde non hai plazas de aparcamento para persoas con minusvalías, onde hai obstáculos físicos para poder transitar polas súas rúas e, por lo tanto, vamos a continuar. En política social, pois evidentemente non temos ninguna queixa de como funciona o departamento, creo que hai marxen de millora, sobre todo en na claridade na concesión das axudas e no uso das axudas. E por iso vamos a continuar nesa línea. E despois, a demografía, eu creo que queda perfectamente definida a situación da demografía na demanda e na ausencia de algúns servicios claves. Por exemplo, tanto no centro de día como que é absurdo que algunhas persoas do noso casco urbán lle compense levar os seus nenos á gardería de Portas en vez de leválo á gardería de Caldas. Por lo tanto, nós queremos que esos servicios, que son os que fijan población, igual que a presión do Instituto, é nas que queremos apostar. Queremos apostar nesa fixación de población por medio de servicios sociais de calidade. Entonces, en esa línea vamos a existir. E, evidentemente, vamos a pensar moito tamén nos servicios nas nosas parroquias, porque as nosas parroquias témolas absolutamente abandonadas, e se Caldas está perdendo poboación, as parroquias están perdendo máis poboación todavía. E, por lo tanto, para fixar poboación nas nosas parroquias, no noso rural, temos que aumentar a calidade dos servicios. Bueno, pois precisamente a cuestión demográfica era o seguinte argumento que quería introducir no debate. Ten a quenda de palabra o Bloque Nacionalista Galego. Que ferramentas precisa Caldas para que a poboación non continue tan estancada? Ferramentas para que a poboación non continue estancada. Por exemplo, para fixar poboación no rural, o primeiro que teremos que facer é dotar o noso rural de servizos do século XXI, unhas conexións a internet dignas e uns servizos de saneamento e abastecemento de auga potable, pois tamén de primeira calidade, cousa que neste momento non está sendo así. Por outra banda, non me cabe ningunha dúbida, por exemplo, de que vai ser a última vez que o candidato PSOE se presenta ás eleccións, posto que imos desaloxar as veciñas e veciños o vindeiro 26 de maio. Pero, máis alá desto, non? Tema de fixación de poboación no rural. Que veciño vai levar o seu fillo ás escolas rurais se sabe que teñen auga contaminada? Absolutamente ningún. E agora mesmo o que temos é que prioritariamente darlle un servizo de calidade de auga a estas escolas. O servizo de retirada de velutinas, como lle dixen antes, non é que non se estea facendo trampeo. As veciñas e veciños queixanse, e con razón, de que non se retiran niños. E en parte é culpa a súa, porque ten un servizo como o GES de Valga, que ten entre as súas obxectivos a retirada de niños e permite que o alcalde de Valga do Partido Popular pois mangonee as súas anchas e non veñan a retirar ningún niño a Caldas. Ou cando veñen, é tardísimo. Non presiona, non exixe que se cumplan as súas competencias. Por outra banda, tamén para fixar poboación, é certo que a gardería ou a escola infantil, que non son garderías, non gardan nenos como se fosen obxetos, son nenos, está lonxe
do casco urbano. Iso é certo, pero que non podemos facer tampouco é collela nun camión e traela para o casco. Iso é unha tolería. E despois, tamén me queda radicalmente claro que Caldas non vai a construir obra pública, polo menos nos próximos 10 anos, porque aquí, se é un proxecto estrela para o Partido Socialista, non hai máis que mirar as pozas da Tafona, que eu penso que os romanos construían máis rápido, e seguimos sin ter pozas na Tafona. Entón, estes proxectos estrela, pois, evidentemente, non van a encarar a ningún lado. O que fai falta para fixar poboación é dotar ao noso Concello de servizos do século XXI, mellorar a seguridade viaria, porque agora mesmo estamos espantando a xente coa densidade e o problema de tráfico que temos no centro, que, por certo, o candidato PP votou en contra de mellorar a seguridade viaria no noso Concello, e dotar... Partido Socialista. Sobre a demografía, sobre a cuestión da demografía, Sí, eu creo que quedou suficientemente claro e a máis é algo do que estamos moi orgullosos de que desde o inicio da democracia, desde que o Partido Socialista ten responsabilidades en Caldas, somos o único pobo da comarca que medrou. Comentaba antes eses datos con respecto das vilas que están ao rededor, non? Cuntis, Moraña, Portas, Cesures, Valga ou Padrón, que si perderon físicamente e perderon moitísimo. De feito, o Padrón estaba por encima de Caldas e está moi por debaixo o día doxe, pero é que eran sendo un conxunto de vilas demográficamente con certa semellanza, hoxe nós temos máis población que Cuntis e Moraña xuntos, non? E isto é realmente o medidor real que todos os grandes do desenvolvemento local o teñen como asumido, que é o medidor máis fiable, nós temos superado con creces, non? Isto notas, percíbese ademais perfectamente en todos os parámetros da vida local. Debe ser vostede o único que o percibe. Non, vamos, está clarísimo. Non o percibo eu, percibe o Servicio Nacional de Estadística, porque manda números, home, son números. Unha cuestión son as opinións, cada un ten as que quere, pero os números son... Que chegamos a ser 10.000 e agora somos 200 menos, non é opinable tampouco. Os números son incontestables. Chegamos aos 10.000 co Partido Socialista no goberno, E perdémolos tamén co Partido Socialista no goberno. Justamente, e o último ano volvemos a repuntar. Repuntamos nada. Estamos moi longe dos 10.000. Todos os demais perden. Incluso onde goberna o Partido o Bloque Nacionalista. O Partido Popular, entendo que onde goberna o Partido Popular tamén se perde. E onde goberna o Bloque Nacionalista galego. Por exemplo, Pontevedra sube, en Barros sube. A Allariz, o sitio este, Allariz. Fálame da demografía de Allariz. Falamos do contexto da provincia de Ourense. O proxecto Estrella, Allariz. O proxecto Estrella... Bueno, esta é a realidade da población de Caldas. Estes son datos do INE, e, polo tanto, non son datos discutibles. Esta é a realidade, non hai outra. É dicir, aquí pódese contar o que queira, pero este é o gráfico. Aquí vese claramente a evolución e vemos onde está, vamos onde estuvemos. Polo tanto, non hai moito máis que discutir. Estes son datos obxectivos. En canto ao tema da fixación de población, evidentemente, para nós evitar a ampliación do instituto, fundamental, porque eso sí que genera comarca de territorio, e, polo tanto, é fundamental. Unha programación cultural decente, xa non digo tal, porque agora é inexistente, polo menos que exista unha programación cultural á altura dun concello de 1000 habitantes. Tamén discrepo, que, bueno, é o dato obxectivo, que non ten ningún sentido que o descalifique, pero, bueno, cando chegue bote os datos ca calculadora, sume Cuntis e Moraña e verá como teñen máis población que Caldas. Pero, bueno, é un dato obxectivo. Con relación á poboación, pois tamén é moi importante a reducción da presión fiscal. Somos o concello con maior presión fiscal da comarca, somos o 10º concello con maior presión fiscal da provincia de Pontevedra. O Concello de Caldas recaudaba no 2007, cando Juan Manuel Rey alcanzou a alcaldía, recaudaba 900.000 euros o ano de IBI e agora recauda 1.600.000 euros o ano de IBI. É dicir, iso é polo incremento da presión fiscal, non é por outra cousa. E, polo tanto, con un padrón totalmente actualizado. Nós creemos que para fixar población estes temas son capitales, e, por outro lado, si que iría facer unha pequena mención á participación veciñal. Imos falar de contado disso. Vale, perfecto, entón deixo para o capítulo anterior. Entón, en este tema, para nós é capital. Nós temos que xenerar cabeceira de comarca e temos que dar servicios á altura dun concello, como decir. Por certo, tamén quero aclarar, con relación ao que acaba de decir da votación, que tamén é incerto, o que votou este concelleiro que votou en contra foi da reducción a 30 km por hora en todo o término municipal prácticamente de Caldas de Reis, porque era o que propoñía o BNG.
No casco urbano. No casco urbano. Lea vostede a moción. Si vai ao pleno, sin lela, evidentemente, pois chegará con ese... Pero lle preguntamos no pleno cal era o casco urbano, usted non foi capaz de decirlo. O casco urbano está definido, todo o mundo sabe cal é o casco urbano. Donde empeza? Lea o pexón que aprobou vostede. Lea o pexón. Non, dígame vostede. Donde empeza o casco urbano? Donde empeza? En Santa María. A que altura de Santa María? Dígame vostede. Onde está o letreiro? Que letreiro? Aí é onde empeza o pexón, usted non conoce o pexón. Mire, o casco urbano empeza exactamente, máis ou menos, onde a capilla, onde a iglesia de Santa María. Donde a iglesia de Santa María? Sí, desde aí debería de estar a 30 km/h. O rótulo do inicio do casco urbano que di usted está arriba, no cruce. Está máis para arriba, pero a partir da iglesia de Santa María é casco urbano. Vostede plantexou na súa moción limitar a 30 km/h do casco urbano. Iso é algo absolutamente inasumible. Inasumible. É mellor que haxa atropelos todos os días. Non, hai que facer vías alternativas. Deixámolo aquí, xa introducía o candidato do Partido Popular a cuestión da participación da ciudadanía na actividade política, que os veciños e as veciñas de Caldas pois involucren no que acontece dentro da Casa do Concello. Pois preguntar ao candidato do BNG pois polas súas iniciativas ou polas súas ideas para conseguir que esa participación sexa efectiva. Ben, en canto á participación cidadá, temos moito que avanzar en Caldas de Reis. Nas parroquias estableceremos consellos parroquiais para que todas as veciñas e veciños poidan ter voz e todos os colectivos a hora de elaborar os orzamentos e as propostas municipais, cousa que agora mesmo moitas delas están feitas de cara á veciñanza. Estableceremos tamén os orzamentos participativos para que absolutamente todo aquel que teña unha idea poida propoñela e despois en votación as veciñas e veciños decidan que ideas se levan a cabo e cales non. Colaboraremos tamén co tecido asociativo e, por exemplo, neste punto en Caldas é certo que hai un colectivo de persoas con discapacidade que levan tempo reclamando que se tomen medidas para mellorar a seguridade viaria. O candidato do Partido Popular falou antes de que había moitos obstáculos, pero cando propoñemos lombos para que os peóns vayan por unha plataforma única por todo o casco urbano, pois que vote en contra no pleno. E iso foi o que pasou. Votou en contra de mellorar a seguridade viaria en Caldas de Reis. E vemos como a miúdo hai atropelos. En fronte de Alfonso VII hai atropelos todos os anos. Absolutamente todos os anos. Entón, desde este punto de vista, nós melloraremos a participación para que estes problemas non se repitan, para que a xente teña voz e voto. E tamén en tema cultural. En tema cultural o que fai falta é maior participación das asociacións e dos colectivos. Pero fai falta a participación destes colectivos e pola contra o que nos sobra en Caldas de Reis é a apropiación deste traballo que actualmente fan os colectivos e as asociacións para a programación cultural que realiza o Concello. Creemos que Caldas merece outra programación cultural máis participativa e, sobre todo, con maior número de eventos e de celebracións, porque se neste mes, por exemplo, o mes de maio, vostedes collen a programación cultural do Concello, daránse de conta de que sacando as festas parroquiais e as audicións da Escola de Música, prácticamente non hai absolutamente nada. Precisamos outro modelo de cultura, outro modelo de orzamentos e facer un Concello máis participativo. Fomentou vostede a participación? Sí, quixera primeiro contestar ao tema da programación cultural, porque é algo que me ten realmente satisfeito. A programación cultural é claramente diferenciadora con respecto de todos os povos que nos rodean, non? Pero para mal. A ver, termina, Chiti. Si queres, non. Deixamos que continúe o candidato do PSDG. Non, se necesitas medio minuto, uso, sin máis, Uso? Sí. Non, deixamos que fale, ten a palabra o candidato do PSDG, adiante. Eu creo que a programación cultural de Cultura Quente está bendecida por todo o mundo, por institucións de todo o rango, non? Que eu creo que por América se celebra en Caldas. Eu creo que as festas patronales é moi complicado topar ningunhas na comarca, nin parecidas. Eu creo que a nosa programación do Carnaval concita a toda a xente que se lle quere acercar por ali e con moitísimo esforzo estamos mantendo. Eu quero recordar o número de volúmenes e as horas de servicio que presta a biblioteca é moi superior á de todo o entorno xunta, servida... Por que se anega cada vez que chove? Continúe. Bueno, digo, servida por dúas profesionales e non por unha como no resto dos concellos, non? Eu creo que a Semana da Ciencia, que é de onde arranca a ampliación do Instituto, é un exemplo de execución
cultural, educativo-cultural fora da aula que non se ve en ningures, nin onde goberna o Bloque tampouco, vamos. E vimos de celebrar nos últimos meses un montón de eventos deportivos que serviron de potenciación do deporte. Últimamente o tema do fútbol, que xa digo que ademais sirveu para que todos os equipos felicitasen o estado das instalacións, pero é que con anterioridade hubo igual no pabellón, o Tecandai que o tuvo que por circunstancias personales da Monitor o ten que levar a setiembre, etcétera, non? Que a isto añádelle a banda municipal de música ou a coral, etcétera, non? Todo isto en programación cultural debería ser suficiente. Tamén quero dicir que 10 segundos. 10 segundos. 10 nada máis, bueno. No tema impositivo, non? Xa que usted debería recordar en que data o Concello incrementou, porque non é que o alcalde fije os impostos desde mañán, non. Hai que leválo a pleno e aprobalo, e a min non me consta que o aprobáramos nunca. Aprobouse, por certo, o IBI ao 0,6% con unha decisión do goberno do señor Rajoy. Iniciativas do Partido Popular en transparencia. Sí, bueno, vamos a ver, nós en principio en transparencia... Perdón, estábamos agora coa participación, despois imos con lo que da transparencia. Participación veciñal. Bueno, pois nós en participación veciñal evidentemente queremos cuidar o tecido asociativo, nos parece fundamental, evidentemente non atacar a un colectivo cando discrepa ou cando critica parte da nosa xestión municipal que se está facendo ahora, intervir os colectivos en vez de fomentar a discrepancia e o diálogo, e permitir que unha persona non opine necesariamente como nós consideramos que debe opinar. Evidentemente, a proba de un exemplo, tamén queremos nos orzamentos participativos, que non se fagan cousas como as pozas da Tafona, que ninguén entrou, que foi unha genialidade que se lle ocorreu ao alcalde un día pola tarde e automáticamente nadie tiña ese tipo de inquietudes ni demandas, que están sin acabar, ni saber como vamos a explotalas, e que vai a ser o día de mañán, evidentemente, un problema importante para a súa xestión. Por lo tanto, por certo, sin agua termal, porque polo menos tuveran aguas termales. Entonces, esa é a nosa maneira de entender. Ten que ser un concello aberto, onde non se critique nin se machaque a ninguén que non opine como nós, sino que desde a discrepancia se pode mellorar a xestión. É un exemplo de como é a participación veciñal e a tramitación do propio Pexón. A tramitación do propio Pexón se fixeron modificacións de bastante entidade sin facer ningún tipo de nova exposición pública. Eso conlevou a presentación de varios contenciosos que están en este momento no tribunal para o seu análisis e que pode provocar, evidentemente, que o noso Pexón se veña abaixo por unha falta, como pasou en Vigo, por unha falta de nova exposición pública ou de contestación das alegacións de maneira oportuna. Hai veciños que foron á exposición pública do Pexón e veron a calificación urbanística da súa parcela e agora van ao Pexón sin que se fixeron unha nova exposición pública e comproban que teñen unha calificación urbanística diferente. E, polo tanto, se van a encontrar con sorpresa de que facía falta un novo trámite de audiencia, un novo trámite público para que a xente vira a entidade das modificacións que se contemplaban. Para min esa é unha maneira, se quedaron de contestar, xa digo, todas as alegacións non se contestaron a ningunha, e, polo tanto, evidentemente, hai unha falta clarísima de transparencia, é unha maneira de entender a xestión municipal. Bueno, pois falamos precisamente desa transparencia. Pregunto yo, candidato do Benega, é o Concello de Caldas un concello transparente? Evidentemente non, pero gustaríame aclarar isto último que dixo o candidato ao Partido Popular, que o Pexón é tan malo, pero eles apoiaron e me criticaban a min haber votado en contra. Non, nos estivemos, acórdate, estivémonos. Non te equivocas. Eso é un apoio encuberto. Ah, vale, vale. Vale. En canto a transparencia, evidentemente en Caldas non pode ser exemplo de absolutamente nada, non? As contas son ocultas, de feito este ano, cando viñeron a presentarse os orzamentos fora de tempo, como todos os anos anteriores, creo que nunca en Caldas, polo menos nos últimos anos, nunca se presentaron en tempo e forma, pois cando chegou o tenente de alcalde a presentarnos os orzamentos, foi directamente á comisión e nos di, bueno, xa sabemos que transparencia non houbo e que participación tampouco, porque non vos preguntamos absolutamente nada. E iso foi así, se presentaron os orzamentos tarde, mal e arrastro, directamente en comisión, sin tempo, nin oportunidade de facer ningunha soa aportación, e os aprobaron coa maioría absoluta do Partido Socialista. Entón, nestes momentos nos que estamos a vivir, eu penso que a xente o que merece é que cheguemos á alcaldía ou BNG e abramos as ventás e as portas do Concello para que se atenda a todo o mundo. Porque é certo que hai veciños que poden ir ao Concello cando queiran e hai veciños que non poden ir ao Concello porque a porta do alcalde para eles está pechada. Hai veciños que sí que poden ir a xunto ao alcalde e o alcalde ten bo concepto deles e hai veciños dos que sí,
pero non. E ao fin e ao cabo, a Remate. transparencia debería servir para que todos fósemos iguais ante as Foi institucións transparente o públicas. seu goberno? Sí, vamos a ver, non só transparente, sino moi transparente. É o único concello onde os concejales da oposición non teñen limitada a entrada en ningún despacho, nin pedir ningún documento que necesiten. Eso é un tema xa ademais desde sempre e creo que hasta ahora, polo menos en privado, tamén reconocido. En calquer caso, sobre todo con respecto do bloque, a vida en Caldas non empezou cando chegache ti ao ayuntamiento. Ti parececho, pero non é certo. Non é que o bloque se opuxera ao Pexón, opuxeche de ti, porque o teu predecesor votou a favor e astúvose en máis dunha ocasión. Por eso alcanzamos esa situación, porque para a aprobación inicial é necesaria a maioría absoluta e facía falta un voto máis e o teu predecesor sí que o puxo. Sí que o puxo. Votouse a favor naquel momento para que o Pexón puidese sair á exposición pública, porque senón o goberno do PSOE nunca o iba a poñer á É unha exposición contradición con Aclarado. respecto do anterior, non? Nos queríamos que os veciños opinasen, unha vez o puideron ver. Sí, a min pareceme. E en calquer caso, que é onde tamén cifro moito da transparencia, teño que dicir que do Pexón, cada vez que tuvemos que ter reunións na Consellería, hubo sempre representantes da oposición e que tuveron acceso a toda a documentación en tempo real exactamente igual que os demais. Por outro lado, decir que foi probablemente o Pexón da provincia con menor número de reclamacións. Tan mal non se faría. Pois último minuto e medio para o Partido Popular. Sí, bueno, vamos a ver, transparencia fiscal e transparencia no Concello, evidentemente está claro que hai na parte que a mí me toca, evidentemente non temos ni siquiera un espacio físico para desarrollar o noso traballo como concelleiros da oposición. Por eso é un exemplo claro de como estamos, en que situación nos atopamos. Só faltaría que non puderamos, evidentemente, ni siquiera mirar a documentación. Por outro lado, o que sí para nós é moi importante suliñar é que no tema do Pexón, como dixen antes, non se fixo unha segunda exposición pública. No tema das contas públicas, aquí se negou nos últimos debates, no do 11, no do 15, que as economías da economía do Concello era maravillosa, e que tal, nós dicíamos que levábamos o barco, que levaban vostedes o barco contra as rochas, e efectivamente tuvemos que acudir a un plan de axuste do goberno central para que nos rescataran, que nos obriga cada ano, cando temos superávit, a amortizar deuda. Afortunadamente temos esa obriga, porque senón estaríamos a día de hoxe en cifras de débeda como as que chegamos a ter. Afortunadamente temos esa obriga, como digo. Ese plan de axuste, porque vostede terá que explicar, como dixo aquí no 11, no 15, que as contas eran unha maravilla, e resulta que despois tuvo que ir un plan de axuste. Non se entende moi ben eso, é dicir, hai unha contradición clara. Eso provocou un incremento de presión fiscal e a creación dunha tasa, como a tasa de depuración, pola que se recaudan casi 80.000 euros todos os anos, que lle sacamos os veciños, que antes non existía. Unha tasa nova creada nese momento. E, por certo, tampouco podemos baixar o IBI, claramente, porque nos obligaba o goberno central. Non temos débeda, pero temos que comprar os terreos para o instituto. Temos que comprar os terreos para o centro de saúde, temos que comprar 2 camións do lixo, e temos que a ver como acaba a famosa sentencia que comenta o compañero Venega. Bueno, pues chegamos ao momento no que cada un dos tres aspirantes a facerse coa alcaldía de Caldas vai lanzar a vostedes, aos seus votantes, unha última mensaxe, unha mensaxe limpa na que non poden facer alusións nin referencias a ningún dos outros candidatos aquí presentes, nin tampouco as súas formacións. Comeza o candidato do Bloque Nacionalista Galego, ten 60 segundos aquela cámara. Veciñas e veciños, preséntome ante vos co convencemento e satisfacción de ter defendido os intereses do Concello de Caldas e, por tanto, os teus intereses durante este último ano no que fui un concelleiro da oposición en Caldas de Reis. Eu preséntome a estas eleccións porque quero ser o teu alcalde. Quero ser o alcalde que leve os servizos públicos a todas as parroquias do rural. Quero ser o alcalde que saque a Caldas do mapa da contaminación e poña a Caldas no mapa dos concellos que progresan e que avanzan. Quero poñer a Caldas no mapa dos concellos que miran polos seus veciños e que tratan a todos os veciños por igual. En definitiva, quero ser o teu alcalde durante os próximos anos para que a calidade de vida túa e a dos teus mellore cada día. Gracias, señor Fariña. Minuto final, pero candidato do Partido Popular ten por diante 60 segundos a aquela cámara. Boas noites, veciños e veciñas de Caldas. O noso proxecto é un proxecto de compromiso. É un proxecto de compromiso con o noso povo, de traballo, de xestión, de transparencia, de cambio. É un proxecto para darlle unha volta, é un novo camiño.
é un futuro novo, non ten absolutamente nada que ver. Non vamos a vivir de proxectos faraónicos, vamos a vivir de realidades. Non vamos a vender proxectos que depois non chegan a fin, senón que vamos a, cando nos executemos algo é porque podemos executar hasta as últimas consecuencias. Entón, a partir de aí, a xente que conoce o noso povo e que o lembra de como era o noso povo fai 25 anos, que diga se estamos mellor ou peor. É un povo oscuro, sucio, con falta de todo tipo de servicios, como estamos falando incluso do centro de saúde despois de 20 anos de xestión. Nós aí apostamos por algo absolutamente diferente, diálogo cos colectivos, diálogo coas administracións, para traballar todos xuntos, diálogo coas outras forzas políticas, e por iso queremos alcanzar a alcaldía o 26 de maio e darlle unha volta a todo isto. Queremos empuxar por un pobo novo, un pobo limpio, unhas parroquias con servicios, unhas parroquias accesibles, un concello no que... Gracias, señor Pérez, completou xa ese minuto de intervención. Pecha o candidato á reelección, o candidato do Partido Socialista, ten por diante 60 segundos. Boas noites, veciños. Empezaba dicindo que estaba orgulloso da legislatura que está a piques de rematar, que para min había sido histórica e que os logros eran moitos e moi importantes, non? Pero, sin embargo, quero pedirvos o apoio, non que se me queredes dar o apoio non vos fixedes no feito, senón que o proxecto que vamos poñer nas vosas mans é o futuro e quero que evaluedes ese futuro, non? Se entendedes que o futuro pasa por desenvolver máis fábrica da luz, se queredes que o futuro pasa por seguir invertindo no campo de fútbol, se queredes que o futuro pasa por seguir potenciando o camiño, se queredes que o futuro está na vía verde, se queredes que o futuro está en definitiva no programa que vamos a poñer nas vosas mans polo miúdo en estes próximos días, eu bríndome a traballar en calquer caso, agradecido polo comportamento que hasta o día de hoxe tú estedes conmigo e quixera decir que a realidade... Xa o seu tempo ata aquí este debate electoral do Concello de Caldas de Reis. Grazas aos tres candidatos por achegarse ata este plato de contraste. Sorte tamén na vindeira cita do 26 de maio. Así marchamos, que xa son horas. Mañá visítanos o Concello de Vilanova. O sábado é a quenda do Grove e xa na semana que ven o vindeiro luns Rianxo e o martes toca Cambados. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.